A figura do escritor e xornalista nado en Cuntis, Roberto Blanco Torres, será o fío condutor do roteiro literario que o vindeiro sábado guiará o investigador e historiador Marcos Seixo. Leva preto de 30 anos estudando a súa figura e tamén o seu paso pola vila termal, de onde marchou cando tiña 15 anos. Con todo, e aínda que foi un home moi itinerante, Seica sempre volveu a Cuntis para pasar longas tempadas. Tal é así que a súa pegada é evidente en distintos recunchos da localidade. Agora, a actividade programada para esta fin de semana fará un percorrido por eses puntos da vila con maior significado para o autor. É certo que aquí hai unha serie de puntos de referencia moi importantes na súa vida. Eu cito, pois, por exemplo, o balneario, onde acudía con moita asiduidade, o casino, a casa Sois Macorina ou a casa onde naceu el, que ainda que non existe, bueno, existe o lugar nese espacio está hoxe situada unha casa máis moderna. Esta ruta forma parte dun conxunto de 7 andainas literarias organizadas pola Deputación de Pontevedra. O deputado de Cultura aproveitou hoxe para reivindicar a figura do autor, fusilado polo bando franquista no ano 37. É un roteiro moi interesante porque vai facer fincapé nunha figura, eu creo que senlleira no mundo do xornalismo galego, nunha época na que era complexo pois que existiran medios propios aquí que realmente tivesen ese percorrido na sociedade, e eu creo que Blanco Torres en ese aspecto pois foi unha persoa que fixo moito polo xornalismo. Dende o Concello, entre tanto, celebran a iniciativa e convidan a veciños e visitantes a que formen parte da ruta para coñecer un chisco mellor a figura do escritor e xornalista. Que se animen a asistir a este roteiro e coñecer un pouco máis do que é a nosa cultura. É unha das persoas máis ilustres que deu este Concello, tanto no que é o xornalismo como a creación literaria ou incluso a política, descubrir todos eses detalles. O roteiro é de balde, aínda que é preciso inscribirse previamente a través do correo electrónico roteiros.cultura@depo.gal.